María é un clásico, un clásico ademais dos que a mí me gustan, eh? Ai, sí. moito. Sí, eres sí, seguidora sí. de Alan Poe. Eh, non é que sea seguidora, pero sí coñezo a, a súa obra, uh -huh. e ademais, eh, sempre que falamos de, de medo, de tal, é uh -huh. Alan Poe... Relacionamos aí sí, rapidamente sí, sí, sí. un nome que ven a mente, Aparece. non? Aparece. Bueno, pois pues, neste caso, o que fixo Bululú é unha edición A verdade que mirando moi. capa é moi bonita. É unha edición así para agasallo, para agasallo porque estamos en épocas de empezar a pensar en agasallos, pero creo que xa para un mesmo. Eh, se si te gusta a Lampoe, pois pues mira, Versos para Musas e cuatro cuentos de Edgar Alampoe. É unha selección eh, con ilustracións tamén de Fernando Mircala e verás que teño aquí marcado, non? Uh -huh. Sabes o que teño aquí marcado? Son versos para musas e cuatro cuentos. E aquí o que teño marcado son os contos, porque non trai os versos e logo os contos, sino que vai intercalando, intercalando os contos. contos. os contos que son os de Eleonora, Berenice, Retrato Val e Morela. E van intercalados entre, entre distintos poemas. Non? O de, este de, de, bueno, a obra de Alan Poe, pois pues, un pouco podemos decir dela, de non? É moi coñecida. Coñecida, si. Sí. Pero neste caso, eh Mircala é un artista que lle dá un unha volta un pouco especial, porque é o que fai as ilustracións. Te tives estas ilustracións, pero estas ilustracións eh están, como te explicaría eh como fotografiadas, porque realmente o que fai Son as maquetas, así, en cartulina. Eu teño lle visto algunha maqueta e a verdade é que son unha o traballo que hai vez, detrás. unha vez que tenga, que tenga que as maquetas, maquetas feitas, sa, eh, eh, saca, foto, saca para fotos. Para... Non é que estén que aquí, Isto pinte... é unha foto das súas maquetas. Non sí, e é é que estas que... maquetas existen, non é que, de verdade. El existen. Fai primeiro todas esas maquetas en, en, en cartulina. A verdade que eso, a mí... E sabes unha no cousa, sí, o, no, no... o estilo de... O estilo Das maquetas, o estilo uh -huh. das fotografías, digamos, das sí. ilustracións que trae este libro, son moi, moi de Eduardo Arampoi. Eu bueno, creo, sí, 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 quizá... sí, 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 pegan de sí, moito. A Ainda verdade que... Que, un... sí. que, que son... Sí, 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 incluso... O, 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 o incluso seu, retrato. o, retrato. é o propio Arampoi. Pois <laughs> pues sí, Así sí, que ya sabes, si para Si tenemos que hacer un... una, si una película de dibujos animados o... o, o, o se, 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 estas ilustraciones serían, para... serían tal sí. cual, e no nos sorprenderían, es eh, eh, Eduarda Poe. Pues ya saben, si quieren hacerse un autorregalo... ou agasallar a calque, a calquer coñecido que lle gusten estas obras de, de de misterio, de de medo, de medo, pero sobre todo temos tamén poesía, eh? Unha poesía de de un autor de un de un clásico, pero nunha edición de verdade fantástica, eh, é moi especial.